hablar do que sí e hablar do que sexa o antes posible. Despois, bueno, algo tan chamativo como o mantemento e a limpeza das zonas comuns, calquera que vaya polo parque industrial pode ver como as silvas, os toxos, a falta de mantemento é evidente, pero non é de onte nin de antes de onte, sino que levamos así pois moitísimo tempo, non? Deberíamos tamén reforzar a seguridade, esas cámaras de vixilancia deben funcionar perfectamente e, ademais, a presencia da policía sería interesante pois, para evitar situacións que se viven no parque industrial. Hai que limpar os sumidoiros bueno, de toda a vila, pero no, hai inundacións, levamos un mes chovendo continuamente e claro, ou non estar limpos os sumidoiros, pois hai problemas. Temos que mellorar a recollida do lixo, levamos moito tempo. Que as verbas é acción, aproveitando que estamos en campaña de recollida de asignaturas, se tende a ben, xa que Eugenia marchou, levantouse acta, entendo que non hai ningún problema de facelo neste edificio. Os que non firmaron, porque seguramente a vos seguro, moitos de vos xa o fixestes, como estamos aínda acadando asignaturas, se tende a ben facelo. Sí, pues, vale. Yo, o manifesto falo da vale. Sí, porque ten aí unha folla e seguimos sumando firmas e apoio.